Socialista solicita a comparecencia da Concelleira de Servicios Sociais, Sanidade, Promoción Económica e Turismo. Como vedes, ten moitas áreas ao seu cargo, porque para nós creemos que sobran razóns, creemos que sobran motivos, como decía o Lilo facendo mención a unha canción. Esta concelleira caracterízase porque todo empeza, pero nada acaba. Son moitos os trámites, que iso sí, hai que recoñecerle que se levan desde a súa concellería, pero son poucas as finalidades e son poucos trámites que se rematan e que se aplican neste concello. No contido da moción facemos mencións a algúns aspectos que queremos que nos dé conta no siguiente pleno, entre outras cuestións que añadiremos, se acordamos aprobala, añadiremos outros aspectos maiores, non serán solamente estes. Entre os aspectos que nos queremos que nos dé conta é a aplicación da ordenanza de regulación de terrazas, unha ordenanza que levou ela dende a súa área, que descoñecemos que xestións se están facendo a día de hoxe, se se están adecuando as instalacións xa contempladas no noso concello á nova normativa, se se notificou aos propietarios da hostelería. Asimismo, resaltar que resulta novedoso que unha ordenanza de tan recente aprobación xa sexa incumplida, porque na disposición transitoria se establecía que a ordenanza fiscal tiña que ser aprobada nos 3 meses seguintes á súa publicación. Xa pasaron 3 meses e seguimos sin traer aquí a ordenanza fiscal. Entón, queremos que nos dé conta tamén diso. Tamén queremos que nos dé conta por que non se sacan dunha vez por todas os postos da Praza de Abastos. Hai unha serie de postos baleiros dentro da Praza de Abastos que creemos que é sangrante que na situación actual de desemprego que hai, podendo ofertalos, que sigan esa situación que xa vai para máis dun ano que están así. Entón, falta publicar o prego e, como sempre, se eluden responsabilidades e parece que os técnicos son os que teñen as culpas, pois queremos que esa xestión, esas responsabilidades as asuma vostede e nos dé conta no siguiente pleno que está pasando cos postos baleiros na Praza de Abastos. Ao mesmo tempo, temos a ordenanza de venta ambulante, outra ordenanza que se aprobou aquí nesta legislatura, pero día a día a ordenanza retrasouse na súa publicación, a ordenanza aínda non está aprobación, non, aínda non está en vigor, e resulta que vemos como os que exercían a venta ambulante ilegal siguen exercendo a venta ambulante ilegal sin que o Concello faga nada. Entón nos preguntamos que están facendo vostedes mentre esta ordenanza non entra en vigor e que medidas están tomando na actualidade. Por outro lado, a non posta en marcha do servicio do programa Aquelar. Antes se facía mención á necesidade da ludoteca. Este era un servicio que se viña prestando no Concello de Moaña, un servicio que leva máis dun ano xa parado, un servicio que polo que sabemos, non sei se ten intencións de polo en marcha ou non, en principio era que sí, ahora xa non se sabe. Entón, si nos pode dar no seguinte pleno explicacións de que ten pensado facer co programa Aquelar de aquí ao final da legislatura. Outro servicio que pende dun fío, a axuda no fogar, un servicio que sigue estando pendente dun prego, un contrato xa finalizado, un contrato que non se pode prorrogar á empresa e descoñecemos que ten pensado facer vostede ao respecto. Volvemos a incluir aquí, como vostede é a concelleira tamén de Sanidade, que nunca informou deste tema en ningunha comisión, que nos dé conta das xestións que fixo vostede como concelleira de Sanidade respecto ao centro de saúde, ao CAR e ao pediatra pola tarde, o servicio tan demandado polo alcalde cando estaba na oposición. E por último, entre os temas que nos consideramos que debe dar conta, na área de turismo. A recente eliminación das bandeiras azuis no Concello de Moaña, me imagino que ten unha repercusión directa sobre a súa área, e a día de hoxe non escoitamos a vostede facer ningún análisis ao respecto, nin escoitamos tampouco.